En Galicia, sobre todo na zona do rural, había, antes de que houbera televisión, incluso antes de que houbera radio, antes de que houbera internet, antes de que houbera videoxogos, antes de que houbera balóns de fútbol, digamos así, con facilidade, antes de que houbera moitísimas das cousas que temos agora, os momentos de lecer, os momentos de que non había que facer nada, por exemplo, estamos falando do medio rural, non? Na zona de inverno, que se recollen os froitos e logo hai que esperar un pouquinho para empezar a plantar e todo eso, pois a xente buscaba como modo de diversión, pois un modo de diversión era o canto, por eso somos a nosa música é tan rica, tanto en canto como en música, porque no seu momento, pois a xente nas casas pois adicábase a tocar e a cantar como diversión. E para facelo, tampouco todo o mundo tiña todos os instrumentos que teño aquí. Entón, tiña que buscar a forma, inconscientemente, buscaba diferentes xeitos de acompañarse, tanto a voz como outras cosas. E o que facía en moitos casos era coller enseres que tiña pola casa, tanto instrumentos de traballo como poden ser unhas simples culleres, por exemplo. Unhas culleres que hai moitos anos eran de madeira, logo empezamos a usar as culleres que usamos para tomar a sopa, moitas veces. Logo empezaron a ser de metal, alpaca, etc. E agora tamén volven a ser de madeira as que usamos para tocar. E con unhas culleres, pois tamén se acompañaba no momento do baile. Estas culleres tamén están feitas con madeira de granadillo, unha madeira tropical. E teñen, neste caso, son culleres feitas en proceso para tocar, porque teñen aquí unha curva moi pronunciada para que nos podamos collelas coa man, cunha man dereita no caso de ser destros, coa man esquerda no caso de zurdos, como saberedes, e metémola tamén entre o dedo anular e o medio, e a outra entre o medio e o pulgar. E temos que amarrar contra a palma da man unha e a outra tamén, pero axúdanos o indicador e máis o pulgar. Ben, temos que amarralas moi forte e esa curva que ten aquí nas culleres o que nos permite é que o amarremos ben e aquí haxa pouca distancia. E como se toca? Pois podemos sentarnos ou de pé. Eu necesito, para tocarlas necesito unha perna. E sonan, pois dando contra unha perna. Entendido? Entón, non só facemos isto. Para poder facer máis golpes, ponemos unha man por riba. Entón, damos contra a outra man, e xa temos dúas formas de sacar de sonido. Entón, agora o que hai que facer é xogar. Se facemos o mesmo ritmo de antes, a muñeira, que era taca, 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 buscamos a forma de dar en cada pulso, cada pulsación, plum, plum, plum. Damos un golpes na perna e outro para arriba. Pero tamén se poden facer máis cousas aquí, porque temos máis dedos. Entón, o que temos que buscar son todos os recursos posibles. Entón, unha man ten 5 dedos. Entón, podemos facer moitas cousas. Se xiramos a man, por exemplo, pois xa temos aquí un pequeno redoble. E agora, se queremos un máis largo, pois o que facemos é pasar as culleres por os dedos. E tamén, tapando dunha forma ou doutra, podemos sacar diferentes sonidos.